A Deputación de Lugo presentará a candidatura do Xeodestino Ancares Courel ao programa de plans de sostibilidade turística en destino promovido polo Ministerio de Turismo. Unha candidatura propia do Goberno provincial que se complementará coas propostas promovidas pola Xunta de Galicia. Dentro da Diputación, démonos conta, detectámonos de que quedaba unha amplia parte do territorio da provincia descuberto destes proxectos, como é toda a zona de Ancares Courel, que vai desde o Courel hasta a Ribeira de Piquín. O Xeodestino Ancares Courel optará deste xeito a un plan que pode reportar ata 3 millóns de euros para reforzar e consolidar este destino turístico. Así o comunicaron o presidente da Deputación José Tomé e a deputada de Turismo Pilar García Porto aos 13 alcaldes e alcaldesas dos concellos deste territorio. O convenio tería unha duración máxima de 3 anos, beneficiaría a todos os concellos do Xeodestino e máis aínda tendo en conta que son concellos que non teñen un número de habitantes amplio e, polo tanto, vos o sabedes mellor, moitas veces ter os recursos suficientes para implementar plans de turismo é máis complicado. Un proxecto turístico que dende a institución provincial remitirán a Xunta este mismo xoves para a súa valoración antes de ser enviado á Secretaría do Estado. No caso de que este proxecto fose un dos beneficiarios, firmarase un convenio entre esa Secretaría de Estado de Turismo, a Xunta e a propia Diputación, e será neste caso a institución provincial, a Deputación de Lugo, a que se vai a encargar de xestionar un investimento. Unha oportunidade para favorecer o desenvolvemento turístico, social e económico do espazo natural máis grande de Galicia. Un turismo de natureza sostible no tempo e de calidade como señas de identidade. O Xeodestino turístico Ancares Courel ten unha entidade propia, baixo o noso punto de vista, o noso criterio. Ten tamén unha personalidade moi marcada, a montaña luguesa, toda a montaña luguesa. É unha das fortalezas que temos nesta provincia. Unha candidatura que quere adaptarse ás novas demandas para facer deste destino Ancares Courel aínda máis competitivo.